E o peor de todo, contaminado. Estase causando moito dano ao medio ambiente e a todos os seres vivos que o habitan. Os efectos máis graves son os sufridos polos recursos naturais renovables, a auga, o solo, a flora, a fauna e mesmo o aire. Nós, os humanos, somos culpables de xerar tantos residuos prexudicando o noso ecosistema. Esta historia comeza nun recucho do planeta, un vasto planeta rico en flora e fauna. Tanta é a riqueza que posúe que desde todos os puntos da Terra, todas estas maravillas da natureza chegan ao noso colexio Juan de Berlín. Os primeiros en aparecer son os fermosos tulipáns, que proceden dos Países Baixos, seguidos das coloridas margaridas, directamente do centro e norte de Europa, e tamén os chamados xirasoles, da distante América. Todos eles dan vida e cor aos nosos campos. Acompañando as flores están os curiosos cogomelos, imprescindibles para fertilizar e enriquecer os nosos solos. Detrás vemos as árbores do mundo, cuxa misión é facernos respirar porque son os responsables de brindarnos o oxígeno necesario para vivir.
vemos como entran as especies de insectos, pequenas moscas, un importante labor polinizador e descomponedor para o medio ambiente. Esos elegantes merlos, coa súa plumaxe negra e uns impresionantes peteiros de laranxa alegran por onde pasan co seu canto. Especies moi afectadas pola contaminación con a súa aparición neste desfile directamente desde os océanos. Entre eles temos unha das criaturas máis antigas da Terra, as medusas, que son imprescindibles nos ecosistemas xa que cumpren importantes funcións ecolóxicas para a fauna mariña. Outra especie dos nosos mares é o peculiar polvo, cos seus 8 tentáculos e 3 corazóns dan paso á especie humana. O ser humano é necesario, pero a súa vez dana e compromete a estabilidade deste pequeno recurso do noso planeta. Ariel, escúchame. El mundo exterior es frío. La vida bajo el mar es mejor que todo lo que tienen allá arriba. Tú piensas que en otros lagos las algas van de peso y sueñas con ir arriba. Gran equivocación. No crees que tu propio mundo no tiene comparación. Que vuela de allá afuera, que cause la devoción. Haciendo sirena, eres feliz. Ellos nadan sin parar. Mientras nosotros siempre viendo bajo el mar. Los peces son muy felices, aquí tienen libertad. Los
peces allí están tristes, sus casas son de cristal. La vida de aquellos peces muy larga no suele ser. Si al dueño le apetece, a mí me van a comer. Oh no, lado el mar, lado el mar. Nadie nos fríe ni nos cocina en la sartén. Si no te quieres arriesgar y nos comemos Pero, ¿qué está pasando? ¿Quién entra agora? Ah, xa sei, son os contaminantes, que coas súas accións destruen o noso mundo. Que pasa coas flores? E os cogomelos e as árbores? Que pasa cos animais? E aos humanos, que lles pasa? É a contaminación, e compre recuperar a natureza. Como podemos acabar coa contaminación? Axuda!
Finalmente, os reciclators chegan a tempo para recuperar pouco a pouco e todos xuntos a terra. E deste xeito volveu ser un fermoso e limpo lugar para vivir. Así,